Antes de nada, agradecervos a vosa asistencia, por suposto. Agradecer tamén, como non a CIGA, por cedernos este Salón de Actos para Actividade e agradecer especialmente a presencia da Cónsul da República Bolivariana de Venezuela aquí en Vigo, Mónica Chacín, que tamén nos acompaña. Somos un colectivo adicado ao traballo internacionalista. Fixemos o noso primeiro acto público 5 de maio e nacemos co obxectivo de ocupar un campo de traballo nese eido, no eido da solidaridade internacional, nucleado alrededor de tres eixos. O primeiro deles é a denuncia das agresións imperialistas de todo tipo e organizar a resposta solidaria contra elas e mobilizadora contra agresións dese tipo. A segunda, exercer a solidaridade activa con todos os povos do mundo que loitan pola soberanía nacional e pola justiza social, que sería no que se enmarca un acto como o que temos hoxe. E o terceiro, tamén difundir internacionalmente a causa do povo galego pola súa liberación nacional e social. En base a eses tres eixos, nacemos, fixemos uns poucos actos para ir dándonos a coñecer. Fixemos un acto en Pontevedra en solidaridade cos povos sen Estado, fixemos xa un acto en Compostela, un acto simbólico de denuncia das agresións imperialistas e particularmente de denuncia da agresión que xa está en marcha e que se prepara contra o povo de Siria. Fixemos tamén unha actividade de difusión da campaña BDS, boicote de desinvestimento sancións contra o Estado de Israel en apoio a Palestina. Fixemos tamén recentemente un acto de denuncia na base aérea de Rozas, cerca de Lugo, que está sendo usada pola OTAN para facer probas con drones, con avións non tripulados, que, como sabedes, son utilizados nas agresións imperialistas para atacar obxectivos civis e militares. Tamén fixemos algún tipo de acto máis pequeno, como antes puntalla solidaridade co aniversario da Frente Polisario e outro tipo de actividades de propaganda. Sen máis, paso a contextualizar un pouco este acto e o ponente que nos acompaña. Nesta liña víamos que era moi interesante organizar un foro como este, no que pudéramos ter de primeira máu unha visión sobre o que está pasando en Venezuela, sobre o proceso, un proceso que nos parece moi interesante reivindicar, difundir, porque o sentimos como propio, o proceso da revolución bolivariana. Nun momento como este particularmente, no que están en xogo moitas cousas e pensamos que en Venezuela se xoga boa parte do futuro da humanidade, que loitamos por un futuro diferente para os nosos povos, e sobre todo tamén para que nos servira un foro como este para contrarrestar, digamos, ese velo mediático das grandes empresas de comunicación que manipulan e difaman todo canto poden sobre o que ali pasa. Víamos que neste momento era máis necesario un acto deste tipo, porque a situación, como todos sodes conscientes, cambiou nos últimos meses. Sabedes que o 7 de outubro do ano pasado o campo revolucionario, o presidente encarnado polo presidente Chávez, ganou novamente as eleccións. Tristemente, meses despois, empeorou da súa enfermidade, despois dunha longa batalla contra o cancro. Como sabedes, faleceu o 5 de marzo, nunha perda que os revolucionarios galegos tamén sentimos como propia e que fixou, como é obvio, un punto de inflexión nesa revolución bolivariana. Un punto de inflexión no que o relevo foi tomado por Nicolás Maduro, dando comezo a unha nova fase que, particularmente, coa vitoria electoral do 14 de abril, pero tamén unha fase nova en canto que son as maniobras, digamos, da dereita golpista. Xusto a propia noite electoral do 14 de abril se puxo en marcha un novo plan que, como
Todos os indicios apuntan, xa estaba preparado desde moito máis atrás, pero se pon en marcha un novo plan para descoñecer os resultados, si con violencia nas rúas, si maniobras desestabilizadoras e toda a colaboración dese aparato mediático, pois tirar abaixo pola forza o que os votos impuxeran nas urnas, que era a continuidade dese proceso revolucionario. Esas maniobras continúan por outro tipo de medidas, como é o fomento de desabastecimento e outro tipo de iniciativas que o objetivo é desestabilizar a revolución. Entón, para analizar ese novo contexto, esa nova situación que presenta novos retos, novos desafíos e que tamén plantexa moitos interrogantes para os que desde aquí observamos a situación, temos un testigo de excepción dese proceso, que é o compañeiro Gonzalo Gómez Freire, un venezolano galego-venezolano, que é coñecido polo papel que xoga sobre todo a nivel comunicativo, o medio que el axudou a fundar e no que sigue a impulsar, aporrea.org, un medio de referencia para o proceso bolivariano, seguramente o máis coñecido, non sei no propio país, pero a nivel internacional seguramente sexa un dos máis coñecidos, e a ese nivel seguramente o coñezades. El tamén, como máis no plano comunicativo, tamén como é un actor político no proceso, ele é integrante de Marea Socialista, unha corrente integrada no Partido Socialista Unido de Venezuela, e desde esa doble faceta vai nos falar de cal é a situación de revolución, de cales son as perspectivas, cales son tamén as contradiccións que encerra e cal é o futuro que se lleve a ese proceso. Moi ben. Moitas grazas. O primeiro que quero decir é que, como fillo de galegos, fillo de inmigrantes galegos que foron a Venezuela a mediados dos anos 40, aprendín a falar o galego no colo da familia, pois. Así que vou a falar en galego, como unha maneira, pois, de estreitar máis os vínculos, os lazos, non? Tamén como un homenaxe aos meus pais. Quero dar un saúdo revolucionario a todos os presentes, a xente que vexo que é integrante da CIGA, do Movimento de Traballadores, os compañeros que os felicito pola iniciativa de Mar de Lumes, para axudar o traballo de solidaridade internacional. Xente que vexo por aquí tamén de outras organizacións, como os compañeros da GARP, a Asociación de Amizade coa Revolución Bolivariana, a xente vinculada ao Consulado de Venezuela, a Cónsul e outros compañeros do Consulado Venezolano. Ademais da miña persoa, está tamén outro compañeiro vinculado a Porrea, que vai estar un tempo en Portugal, que é o compañeiro Fernando Enríquez, que está por aquí tamén. Así que temos tamén xente relacionada con Portugal, vai estar pois uns meses por aquí cerca, non? Coñecendo Galiza tamén, teñen moi boa impresión. Bueno, a situación de Venezuela, nos vamos contando como integrantes do instrumento de comunicación popular que é a porrea.org. Como decía, compañeiro, si convertiuse en unha referencia importante para coñecer o que está pasando en Venezuela e tamén en América Latina. Estamos recibindo alrededor de 120.000 a 150.000 visitas diarias nos días dos acontecementos electorales da movida conspirativa que tuvo a dereita. Tivemos hasta 450.000 visitas nun mesmo día, de maneira que móvese bastante, convertiuse pois en un fenómeno
informativo, comunicacional, a escala internacional, que sirve como referencia para el seguimiento de la situación venezolana en países de Europa, de América Latina, Estados Unidos, o Estado español, figura también Portugal, como los países de Europa que tienen lecturas importantes de Aporrea como medio de comunicación. Eu no falo, sin embargo, desde el punto de vista de la opinión política, como representante del grupo de Aporrea, que es un equipo diverso, donde compartimos personas de distintos puntos de vista, orientaciones dentro de la revolución bolivariana, podemos tener una que otra visión sobre los acontecimientos, sobre lo que debe ser los rumos de la revolución bolivariana, ¿no? En Venezuela, lo que tenemos que señalar con énfasis es que a muerte, a desaparición física del comandante Chávez marca un cambio de etapa, si se quiere, no proceso revolucionario. Hay un antes de Chávez y un después de Chávez, por las características destacadas de su personalidad, ¿no? Si tuviéramos que resumir en los actores políticos y sociales fundamentales, los sujetos de la revolución bolivariana, teníamos que señalar básicamente dos. Un, o pueblo venezolano, los trabajadores y los sectores populares, ¿no? Como impulsores de la revolución. Pero, por otro lado, la figura del comandante Chávez, que resume además a combinación de unidad cívico-militar, que en el caso de Venezuela tiene un sentido distinto al que puede tener o elemento militar en cualquier otro país. Desde o que es o antecedente de la loita de la guerra de independencia contra el colonialismo español, porque no es un ejército que se constituye para asoballar fundamentalmente un pueblo, sino para una loita de liberación en muchos países, lo que hoy es América del Sur, por otro lado también por la relación que se estableció entre la Fuerza Armada con sectores de una base popular o pueblo venezolano. En Venezuela hubo levantamientos, ¿no? Además los de Chávez, con orientación de izquierda, en la época también de la loita guerrillera, no es un fenómeno nuevo, ¿no? O que pasó una Fuerza Armada. Ya sabéis que hoy en Venezuela o saúdo militar, digamos, que oficial que se estila es independencia y patria socialista. Viviremos y venceremos. Chávez vive, la lucha sigue. De manera tal que la consigna socialista de la independencia forma parte también de este sector. Esto que estamos diciendo, la importancia de Chávez, tiene que ver con el legado que Chávez deja. Hay un legado de Chávez que nos tenemos que continuar y que tenemos que profundizar. Es resolver algunos problemas que no fueron resueltos no periodo no cal ya tocó gobernar. Si quisiéramos decir cuáles son los puntos principales del legado de Chávez, teríamos que señalar entre algunas cosas, por una parte, o rescate de la soberanía, a recuperación de la independencia política o avance hacia la independencia económica de Venezuela, que no se puede completar si no es do marco de la destrucción del Estado burgués y la ruptura calóxica del capital, en un mundo globalizado. Es decir, no hay independencia económica lograda si no es no marco de la superación del sistema capitalista y la construcción del nuevo sistema productivo y de la nueva sociedad. Pero recuperamos con Chávez soberanía y dignidad nacional como venezolanos, ¿no? La dignidad de un pueblo. Por otra parte, esto que señalaba antes, la unidad cívico-militar, de un sector de las Fuerzas Armadas que reaccionan frente a su utilización
para as masacres e para a represión no que foi o 27 de febreiro do ano 1989, cando o pobo reaccionou frente ao paquete neoliberal de Carlos Andrés Pérez, xa moito antes do que se está vivindo hoxe en moitos países de Europa, non? Outro dos aspectos fundamentais é que Chávez inicia un proceso co calor ou co candor da movilización popular, é un proceso de revolución democrática, proceso constituinte. Entón, se va a unha constituinte e nesa asamblea constituinte se xenera ao rededor dela todo un proceso de discusión para a transformación da Venezuela que conocemos hoxe. Eso está ali aínda, porque ese proceso constituinte o planteamento que se fai é que ten que continuar, que ten que seguir ese proceso de discusión e de transformación coa participación do pobo, que iso é algo que non pode terminar ali na Constitución do 99, porque aínda tenemos que facer o tránsito ao socialismo. Intentouse con Chávez facer a reforma constitucional xa para o ano 2006, creo, se non me equivoco, e non se conseguiu por unha pequena diferencia. Pero entón, esa característica de democracia participativa e protagónica no sentido de unha maior incorporación do pobo na discusión dos problemas políticos ao rededor dese proceso constituinte é unha das características e un dos legados do presidente Chávez. Outra cousa que poderíamos sinalar é a recuperación da soberanía económica sobre a industria petroleira, e que nos permite entón que un Estado xa non controlado directamente pola burguesía, sino por sectores que veñen do movimento popular, incluso sectores militares vinculados ás capas populares da población, administra a riqueza petroleira para inversión social e con un sentido máis distributivo de esa renta, non? Que son diferencias importantes respecto ao que fora a Cuarta República. Chávez rescata a idea do bolivarianismo e as raíces ideolóxicas, culturais do pobo venezolano, e as vincula ca idea da independencia frente ao imperialismo, o antiimperialismo e o socialismo. De maneira que a proposta socialista en Venezuela hoxe é tamén unha proposta con raíces bolivarianas. A idea do socialismo do siglo XXI non ben definido aínda, pero sí con unha orientación que desmárcase ou diferenciase da idea do socialismo chamado real do siglo XX, sobre todo no que ten que ver co aspecto democrático da participación do pobo, non? Entonces son algunhas das cousas. Logo Chávez, cando gaña as eleccións do 7 de outubro, que consigue unha diferencia máis do 11% da brecha electoral, unha das primeiras cousas que fai é que chama o 20 dese mismo mes a un gabinete ministerial, e as propostas que fai ali nese gabinete ministerial foron recollidas nun folleto que recibiu o nome de Golpe de Timón. Ese folleto de Golpe de Timón perfila as características do que Chávez decía que iba a ser seu próximo período de goberno. Cal é o contido de ese documento de Golpe de Timón? Para ver cal era a orientación, a perspectiva, a cal era a expectativa de o goberno que íbamos a ter si Chávez estivera vivo ainda. Nese documento de Golpe de Timón, unha das cousas que din claramente é que este período iba a ser da transición ao socialismo, da transformación real do sistema productivo e a transformación do Estado. Aí hai un planteamento claro de a construcción do poder popular, a construcción das comunas,
Chávez fai un cuestionamiento: ¿dónde están as comunas? ¿Qué pasa que non as vexo ca forza, ca rapidez, coa velocidade, ca expansión que deben ter? Aquí hai algo que non está funcionando ben. Hai que impulsionar a construcción das comunas. En Venezuela hai algunhas comunas. E máis, xa apareceu algún caso de ciudades comunais, donde as comunas se relacionan entre elas e constituen o que chamase a ciudad comunal. Pero eso non é a característica dominante. É máis ben algo que está ali como incipiente, como nun proceso aínda moi inmaduro, non? A idea clara de que había que, en esta etapa, de construir as comunas e desenrolar o Estado comunal para sustituir o Estado burgués, é dicir, construir o poder popular e a nova forma de goberno. Outra cousa que dice Chávez aí é temos que facer o inxerto, o injerto da propiedade social. E hai que ver con un sentido de integralidade o proceso de transformación, e calqueira das obras que se faga ten que ter en conta todos os aspectos da transformación. Din Chávez, si se vai a facer unha carreteira, esta quedou na responsabilidade de tal ministerio, o problema non é facer a carreteira. Hai que pensar como están os traballadores que están construindo esa carreteira, como están os salarios, como están os beneficios sociales, a contratación colectiva ou como están as condicións generales de vida deses traballadores. Por outro lado, a quen vai a beneficiar esta carreteira? Vai a terminar sendo para que saquen os produtos, os hacendados, os peóns estén vivindo sometidos, oprimidos ou en condicións de vida que non son as dignas, as adecuadas. Entón, aí Chávez fala de que ao derredor de calqueira obra que se faga tense que ir pensando onde están os centros productivos con propiedade social, onde están as formas de poder popular que teñen que aparecer ali en ese lugar, onde está a participación dos traballadores e da comunidade no control da producción, onde está o aspecto da formación política, o aspecto que apunta á hexemonía ideolóxica e cultural da revolución. Entón, dice, temos que pensar en forma integral porque estamos rodeados dun mar de capitalismo, e ese mar de capitalismo afoga e trágase todo o que vamos construindo. O que queda aillado, o que queda separado, o que non avanza entrelazándose con ese tipo de visión, vaise pervertindo, vaise destruindo, vai degenerando. É un problema que ten que ver co o burocratismo, un problema que ten que ver coa corrupción, pero todo iso ten que ver tamén con que continúa o vello Estado burgués, aínda non ha sido derribado o Estado que deixou a Cuarta República. Hai elementos novos, hai algunhas características progresivas, pero o que se fai aínda é administrar o capitalismo con criterio social e con unha orientación de soberanía e de integración latinoamericana, con unha visión antiimperialista, pero é o capitalismo, non é o socialismo aínda. É dicir, o que temos que construir a partir desta base. Entón, isto é algo que Chávez deixa aí sinalado no golpe de timón. E outro aspecto importante ten que ver con que o socialismo non se decreta. E dice, non basta con cambiar os nomes, porque empezou un momento en que empezaron a aparecer propagandas en Venezuela feito en socialismo, e despois ibas aquela empresa e sí, bueno, é unha empresa do Estado, funciona distinto ás privadas, ten outro sentido, etc., pero para que sexa feito en socialismo, ten que ser en socialismo, non é o nome, ou non é ponerlle un ministerio, o Ministerio do Poder Popular de tal cousa. Bueno, cal é a participación do Poder Popular nese ministerio? Entón, dice, o socialismo non se decreta e non é cousa de nomes. É sospeitoso que se lle quera cambiar os nomes as cousas e que realmente non se echan o que teñen que ser. Entón, isto é algo que che dá unha orientación de como se debe ir levando o proceso revolucionario. E hai un aspecto fundamental tamén,
que ha generado moita polémica en Venezuela. Que o aspecto da crítica e autocrítica. E Chávez no documento do golpe de timón reivindica a crítica e autocrítica. E chega a decir, él mesmo, que acaba de gañar unhas eleccións o 7 de outubro, dice, este foi o goberno que gañou as eleccións apoiado masivamente polo pobo venezolano, respaldado de forma clara, con forza, pero ao mesmo tempo é un goberno moi criticado polo seu pobo. E con razón, dice Chávez no golpe de timón. E dice, con razón, porque temos problemas, sobre todo, de eficiencia, de burocratismo, problemas de corrupción, que hai que ir enfrentando. De maneira que, aí, ainda que Chávez poiderase, como se din aquí, cabrear porque se lle fixeron unhas críticas. Recordo que hubo un profesor español que un encontro de intelectuales dixo, aquí hai un problema de hiperliderazgo. Sí, nos tiñamos un problema de hiperliderazgo. Ese problema, ao mesmo tempo, era tamén a ventaxa, porque agora que non está Chávez entendemos a importancia da presencia de ese líder fundamental, ¿no? Que equilibraba cousas, que permitía tomar decisións, que resolvía os problemas dos desencontros entre sectores do proceso revolucionario, os sectores do partido, os sectores do aparato do Estado. Pero, ao mesmo tempo, a figura de Chávez quedaba por enriba de todo e o desenrolo do poder popular, o desenrolo dos movimentos sociales, iba como moi a sombra do que era a figura do xefe do Estado. Entón, era unha virtud e un problema ao mesmo tempo. E Chávez molestouse cando lle dixeron eso. Mas, despois de pasado tempo, Chávez chega e recoñeceu públicamente e dice, tiñan razón cando dixeron eso, tiñan razón. Entón vemos que Chávez entraba na discusión, podía molestarse, entrar no debate e responderlle aos que lle facían críticas, pero había un espacio para a crítica, era coidadoso de que se mantivera. Él reivindica entonces a crítica e autocrítica, porque hai unha discusión. Cando un sinala problemas do proceso revolucionario, as deficiencias, as fallas, as cousas que aínda non hemos resolto, hai a visión dos que din, bueno, isto, como dicen en Venezuela, le arrima el mingo a la derecha, le ayuda a la derecha, la derecha lo aprovecha. Pero se non facemos a discusión claramente co pobo e abertamente, a dereita se aproveita máis. Se din a veces, os trapos sucios hai que lavalos na casa, pero un din, calé a casa. A casa é o interior dun partido, é o equipo do goberno, ou é o pobo venezolano revolucionario bolivariano que está apoiando un proceso revolucionario e que ten que participar conscientemente na discusión de todos os problemas que temos, para ver como pode axudar, para ver cales son as a poñer a súa creatividade, a súa parte, para que se lle tome en conta, porque esa é a esencia do proceso revolucionario bolivariano. Entón, isto é moi importante porque nos estamos discutindo agora sin ter a presencia de Chávez para onde vamos a ir, que é o que temos que facer, para onde temos que coller. Entón, hai discusión sobre cales son os ritmos do proceso revolucionario. Hai que ir máis rápido, hai que ir máis lento, hai que retroceder a veces para poder avanzar, en que tenemos que avanzar, cual é o momento para avanzar, cando non. Cal é unha posición ultra ou cal é unha posición reformista? Este é un problema político moi importante en Venezuela nestes momentos. Entón, iso tense que discutir. E cal é a forma como vamos a construir esa dirección colectiva, a fundamentar esa gobernabilidade revolucionaria sin a presencia do comandante Chávez, que era tan importante, que era fundamental e que non pode ser sustituído polo menos ao corto prazo e non sei a mediano prazo tampouco. A única maneira de rechear sería o rellenar ese vacío, ese espacio é coa construcción desa dirección colectiva, a participación de todos os sectores que están envoltos no proceso revolucionario en Venezuela. Nos pensábamos, eu pensaba, despois da morte do Chávez,
ante a impresionante manifestación da xente con filas indo a dar unha última mirada e saúdo aos restos do presidente Chávez, que a xente facía ali un compromiso, unha especie de xuramento, eu pensaba, hasta é posible que cheguemos a ter máis votos dos que conseguiu Chávez en outubro. E non foi así. Entón, esta é unha primeira cosa que hai que revisar. Eu penso que algunhas das cousas que incidiron ali teñen que ver, por unha parte, con que se tomou unha decisión de devaluación da moneda, do bolívar. E iso ten unha implicación. A xente non compra en dólares, pero, sobre todo, nunha economía rentista importadora con pouca producción interna, se depende moito da importación, e iso é importar a inflación externa, e os costos son en dólares. E iso se incide na capacidade adquisitiva do pobo venezolano. Nos, no proceso revolucionario, avanzamos tremendamente desde niveles de pobreza que se recolleron no ano 1998 para o 99, alrededor do 55% de pobreza xeneral, incluída a pobreza extrema, que era un 17%, e despois fomos rebaixando hasta pouco antes do ano 2002, prácticamente a mitad. Eso indica a forza e a velocidade do proceso de transformación en Venezuela. Ah, pero aí se produxo o golpe do ano 2002 e o paro sabotaxe petroleiro, e cando un vai a ver cales eran os índices de pobreza no ano 2003, nos fixo voltar aos indicadores, aos datos estadísticos anteriores ao comenzo do goberno de Chávez. É dicir, a acción da burguesía e do imperialismo para esmagar a revolución bolivariana tivo tamén consecuencias en desfacer os avanzos que se tiveron na loita contra a pobreza en todo ese tempo. E aún así, aínda, vólvese a recuperar cas políticas da revolución bolivariana a situación, e novamente nos anos seguintes, sobre todo xa chegando ao ano 2006, coas misiones sociais que Chávez implementa, vólvese outra vez a rebaixar os índices de pobreza aos niveles a que se había chegado antes do paro, sabotaxe e do golpe de Estado. E si que dúas veces se fixo esa proeza. E aí vemos tamén as dimensións que toubo o atentado que fixo a burguesía e o imperialismo contra a revolución. É dicir, as consecuencias sociais, materiais, constatables completamente. Entón, nos chegamos a unha situación na cal outra vez factores que teñen que ver ca presión económica da burguesía e coa situación internacional siguen afectando as condicións de vida dos venezolanos. Non hai construción de socialismo en un solo país. O imperialismo e o capitalismo son a nivel mundial. Si nos non avanzamos co resto de América Latina e de outros países, os efectos da crisis mundial, por máis que nos estemos en condiciones mellores para enfrentala e para resistila, tamén nos afectan. Penso que esa devaluación que se fixo tivo consecuencias no nivel de vida en forma inmediata, a pesar de todas as ventaxas que nos temos ali, cas misións sociales, ca educación, cas melloras en saúde, todos os aspectos. Pero o problema da adquisición dos produtos da dieta cotidiana, aínda a pesar de ter misións de alimentación, o que se chama Mercal, Pedeval, etc., que permiten adquirir produtos máis económicos para os sectores populares.
Esto aproveita a burguesía, se produce una escalada de especulación, de acaparamento de productos, de desabastecimiento artificial, como parte de esa estrategia da oposición liderada por Capriles, de desconocer ao goberno, de desconocer todas as institucións do Estado venezolano. Isto ten un componente de que nós, aínda que avanzamos coa nacionalización de algunhas empresas, sobre todo de empresas básicas, etc., non tivemos a capacidade para desenrolar a producción interna con propiedade social, con características socialistas, basada no novo modelo productivo, non con propiedade privada, con producción industrial, empresarial particular, e poder garantir surtir a poboación venezolana con a producción interna. Entón, dependemos moito das importacións. É un problema, é un círculo vicioso. Non producimos porque importamos, importamos porque non producimos. Esa é unha situación que ten que ser resolta. Eso non o vai a resolver a burguesía, que, por certo, é moito que berra, pero realmente a participación que ten a burguesía venezolana na producción interna é pouca. O que fai fundamentalmente tamén é importar cas divisas e cos dólares que lle dá o Estado venezolano en condicións preferenciales que eles tratan de manter. Entón, é un parásito que temos ali, é unha burguesía parasitaria que pois tamén eso vai profundizando este problema. De maneira que nos encontramos temporalmente nunha situación na cal, pois, a burguesía foi capaz de afectar de algún xeito o abastecimento da población e adquisición dos produtos a precios adecuados, non? Tardou un pouco, desde a miña perspectiva, haber unha resposta forte do goberno, pero isto, pois, comenzou a producirse, se fixeron algúns cambios ministeriales, empezaron a perseguir a corrupción, a todos os funcionarios que se poñían de acordo cos empresarios para permitirles que fixeran os seus, como se chama eso en galego? Non sei, miña aboa decía falcatruadas, non sei se eso se sigue dicindo, non? Entonces, pois isto se está atacando e empezan a aparecer noticias con máis frecuencia de que detiveron a tal funcionario, tal director, tal presidente, tal empresa. Eso é un problema de atacar a corrupción e o burocratismo, que é capitalista e que é contrarrevolucionaria, porque non se pode ser revolucionario si ti estás facendo esas cousas. Estás traballando para a contrarrevolución, por máis que ti digas que eres bolivariano ou que estás co goberno. Entón, eso comenzou a moverse. Se pode ver en Aporrea que aparecen con máis frecuencia noticias que van nesa dirección de ir golpeando, de ir pegando ali. A outra cousa tamén de facer máis efectivos, máis eficientes os órganos para controlar aos capitalistas no que ten que ver cos precios, co abastecimiento, unha institución que se chama Indepavis. Trouxeron a un ministro, Eduardo Samán, que foi moi popular no tempo de Chávez, pero que despois foi sacrificado, foi destituído, e volve Eduardo Samán con esa característica de darlles forte aos especuladores. É unha cousa importante porque se necesita manter unha autoridade, se necesita revolucionaria basada no pobo, que non haia impunidade no país e que a xente vexa que se está actuando. Estos son algúns dos aspectos, digamos, máis positivos dos últimos días, porque houve un momento en que eles tiñan, de alguna maneira, de algún xeito, o goberno un pouco como atrapado ali, tratando de acorralar ao goberno, poñelo entre a espada e a pared. Buscando negociar por unha parte, eles combinan o garrote e a zanahoria. E teñen sectores diferentes, un que aparecen como máis moderados e máis conciliadores, e outros que teñen
unha metodoloxía máis hacia o golpismo. Pero un vai ao servicio do outro. É como cando a Nicaragua, a contra, estaba contra a revolución nicaragüense, pero despois o traballo que fixo a contra terminouse rematando cas eleccións, donde perderon as eleccións. A estrategia, para min, que ten en boa medida dereita, máis alá de que podan aproveitar calquer oportunidade que teñan de dar golpe de Estado, de tratar de penetrar o país, invadir, etc., como lo fixeron en Siria ou como fixeron en Libia ou como tratan de facelo en Siria, me parece a min que o que teñen é unha estrategia de ir estragando, non? O proceso revolucionario con todos estes sabotaxes, con todas estas trabas, para ver si consiguen, bueno, como non está Chávez, pensan, pois ahora lles podemos gañar as eleccións ou os podemos levar a un referéndum revocatorio, que é unha das conquistas que temos nós, pero que hasta agora han utilizado eles. Nos podemos cambiar a un gobernante cun referéndum revocatorio. Bueno, eles utilizaron esa alternativa e fracasaron con Chávez. Ahora poden querer utilizar con Maduro, non? Entón, esta presión, esta acción, donde vemos que entran paramilitares, donde vemos que tratan de revolver nas rúas, queimar unhos centros de saúde, todas estas cousas que fixeron, tamén están ao servicio dunha estrategia de tratar de ir destruindo o apoio electoral do goberno para ver se poden gañar unhas eleccións, porque esta vez tiveron unha diferencia moi corta, moi pequena. Entón, é moi importante dar señales ao povo para non perder ese respaldo, ese apoio electoral frente a unha táctica que eles teñen, onde pois se mimetizan, utilizan os símbolos do bolivarianismo, tratan de colocarse por la esquerda demagóxicamente frente a calquer cousa. Si se dá un aumento de salario, eles dicen o damos ahora e damos máis, pero non explican como van a facer. Por outro lado, están propoñendo medidas económicas que non permitirían de ningún xeito conseguir ese objetivo. Non sei como vou co tempo, pero, bueno, estamos próximos a rematar. O que quero decir que estamos nesta loita, estamos nesta pelexa, neste momento, non? O nos avanzamos, non? Ademais de responder aos problemas coyunturales que son importantes, non? Para superar esta situación de intento de desestabilización, tamén cas transformacións profundas. Hai cousas e iniciativas do goberno que son unha sinal positiva, por exemplo, o que se fagan estas actividades de goberno de rúa, que lle chaman. O goberno de rúa é que o presidente Maduro vai e se instala nunha rexión, chama as forzas ou movimentos sociales, ademais dos sectores institucionales do chavismo, e discute os problemas, a situación. Eu penso que esa é unha idea boa, máis que eso que se fai no marco local debería facerse a escala nacional, para que nos poidamos cas organizacións dos traballadores, as organizacións sindicales, cas organizacións dos camponeses, cas organizacións dos poadores urbans que loitan pola vivenda, pola terra nas cidades, e outras organizacións que os medios alternativos comunitarios que floreceron na Revolución Bolivariana, que é moi frondoso eso, que poidan participar, pero non somente no abordaxe dos problemas locais, sino tamén no abordaxe dos problemas nacionales, de participar nas decisións políticas, económicas, sociais, xenerales, a escala de todo o país. O presidente Maduro chamou recentemente ao Gran Polo Patriótico. O Gran Polo Patriótico está constituído xustamente por unha serie de movimentos, de organizacións de carácter social e por partidos e corrientes políticas. Están empezando a ter maior protagonismo, non? E, por outro lado, tamén chamou a consultas ao Concello de Estado
que un órgano también más, más amplio para consulta das políticas do goberno. Bueno, pensamos que as cousas teñen que ir nesa dirección de ser desenrolando a participación popular o poder popular o que podría ser a gobernabilidade revolucionaria. Non quedarse no marco do goberno interpretando o povo, sino o povo inmiscuído involucrado ou integrado no exercicio do goberno mesmo, non? As transformacións que temos que facer, temos las que discutir entre todos. Por exemplo, que vamos a facer co comercio exterior? Vamos a seguir dándolle dólares a burguesía para que importen en condiciones subsidiadas o preferenciales, o vamos a discutir en Venezuela si se nacionaliza o comercio exterior e nos decidimos entonces que é o que se importa, que é o que non, cales son as prioridades, e que eles as arreglen como poidan os capitalistas e os burgueses, si queren importar o que non é prioritario para o povo, pois ese problema deles, non? Non se lle ten por que dar os recursos do país, porque van rebaixando as reservas internacionales, e además fan moitos trucos. Se lles dá diñeiro para importar productos alimenticios, por exemplo, despois, o mellor, veñen nos containers calquer tipo de metralla, calquer cousa ven, non? Eso vai facendo un dano, non? Porque non resolve o problema do povo e está tamén reducindo os recursos dos que dispón o Estado para seguir avanzando, non? Así que todas estas cousas teñen que ser abordadas e discutidas. Como vamos a facer esa transformación? Cae a evaluación, por exemplo, dos procesos de participación dos traballadores nas empresas básicas, na conducción do que se ha chamado experiencias de control obreiro, que foron moi interesantes, importantes, pero que encontraron moita resistencia de sectores burocráticos e non han podido avanzar máis. Estas son cousas que temos que resolver neste tempo, neste intre, porque penso que a velocidade do proceso revolucionario ten que ser maior ca velocidade que ten o capitalismo no proceso de degeneración, destrucción do que se vai construindo. Se non se fai en eso unha coordinación, entonces vamos perdendo. Para ir gañando, o proceso de transformación ten que ser máis acelerado que o proceso que ten o capitalismo de destrucción do que vamos facendo. Esa é a situación que temos hoxe en Venezuela. Bueno, hai outros riscos que han aparecido. Xa vimos que descubriron entrada de paramilitares colombianos. Eso está pasando desde fai tempo. Ahora os agarraron, pero hai moitos outros que non se ha dado con eles. Están entrando os paramilitares desde Colombia. O presidente Santos falou de primeiro de incorporarse ao OTAN, despois que eso non se podía facer e que pedía un estatus de colaborador coa OTAN. Eso é unha señal moi peligrosa. O imperialismo ten unha ofensiva en América Latina. Ahora que non está Chávez, aínda que están outros gobernos que teñen características progresistas, pero todo o que se fixo impedindo a formación do ALCA, impulsando o ALBA, impulsando a CELAC, impulsando primeiro a UNASUR, as iniciativas como da Banco do Sul, as iniciativas como o Sucre, como unha forma de intercambio alternativo frente ao dólar. Todo isto, o imperialismo está neste momento tratando de facelo retroceder. Fixeron a Alianza de Libre Comercio do Pacífico, están impulsionando un acordo cos países que teñen os gobernos máis de dereita, Chile, o mesmo Perú, porque xa se volteou o goberno deste home Ollanta Humala, non? México, Colombia, por suposto, non? Entón, isto é unha cousa que é unha amenaza, pero
os povos pois teñen a súa dinámica. E vemos como incluso en Brasil, no Brasil, aínda con un goberno do PT, a xente saiu ás rúas a protestar polos problemas do transporte, pero non se quedan en eso, ahora empezan a falar da corrupción, de máis participación, máis democracia, están dicindo aos que lles entrevistan, nos somos de esquerda, nos queremos socialismo, nos non estamos pola dereita, a dereita está tratando de aproveitar, pero temos que ali tamén o povo está nun proceso interesante, non? Así como nos povos de Europa, non? Quería decir últimamente que a cuestión da solidaridade me parece moi importante, bueno, por un lado, porque o avance dun proceso revolucionario en calquer país é significativo para os traballadores ou para os povos de calquer parte do mundo. Pero, por outra parte, na situación de crisis que se pode ver en Europa, unha das saídas que están buscando é reforzar o colonialismo, a participación, a buscar as ganancias das empresas transnacionales, non? Fora dos países centrales. Por exemplo, hai empresas como Endesa que están metidas en Colombia, están privatizando, están participando na privatización directa do Chan, dos ríos, desplazando aos pescadores das ribeiras dos ríos e aos camponeses, o goberno colombiano metendo ali batallóns completos para garantizarles a seguridade, introducindo mecanismo de desregulación de todo tipo a nivel laboral de toda naturaleza. E hai procesos de resistencia importantes, como por exemplo o de Asoquimbo, que estou falando neste caso de Colombia, non? Pero vemos como empresas dos países europeos van para lá e tratan de recuperar espacios e reforzar as prácticas colonialistas e imperialistas. Entón, para nós é importante a derrota de estas empresas polos povos que están facendo a resistencia e querendo tamén preservar os recursos, os recursos ambientais, os povos indígenas, etc. E pola outra banda, eses son os enemigos que teñen tamén os povos e os traballadores de Europa, que son os que están impoñendo os axustes, os que están impoñendo todas estas medidas que estades sofrendo vosotros sobre a vosa propias espaldas, non? Entón, pois, fácil, pois, entender que temos que poñernos de acordo e temos que facer un intercambio porque, en boa medida, estamos combatindo aos mesmos enemigos. O capital en xeral, pero moitas veces son hasta as mesmas empresas e os mesmos bancos que están aquí e que están metidos alá. Entón, hai que facer un maior relacionamiento e facer un traballo comunicacional que é moi importante. Desta vez, en esta oportunidade, vin menos falar de Venezuela. Parece que se calaron un pouco, non? Empezaron con unha nova campaña nestos días, con unha diputada que empezou a decir que en Venezuela estaban obligando as nais a darlles lactancia materna aos nenos e que non podían darlles outra cousa, non? E que era imposto, obrigado, como unha obligación. En vez de ver que Venezuela o que está buscando es que se cumplan como Venezuela ha venido cumpliendo os objetivos do milenio, os objetivos, bueno, UNICEF o dicen as estadísticas, Venezuela en ese sentido ha presentado avances importantes, pero eles o mostran desde outra perspectiva, non? Non dicen, están avanzando na lactancia materna, na súa protección, incluso pola lei do traballo, senón que queren obligar as nais a que lle den o peito aos nenos, entón lle van a desfacer os peitos as mulleres, pobrecitas e tal, non? Esa é a campaña que fai esta xente aquí e que fai certo dano, non? Porque non ten unha resposta apropiada. Así que tamén a colaboración, o intercambio comunicacional con vosotros, non? Nos porque necesitamos mostrar o que están facendo aquí. Os que son os aliados da dereita venezolana.
e que o goberno que tería a dereita venezolana se tomara o poder de novo sería para facer as cousas que están facendo aquí agora e que nos fixeron a nós fai xa bastantes anos. E por outro lado, porque de esa maneira tamén co avanzo dos procesos revolucionarios na América Latina hai máis posibilidades de dar o combate dos povos dos países europeos. Así que continuar nesta liña, nesta orientación, no noso caso, bueno, nos podemos poñemos a disposición o noso portal Aporrea para as informacións, para as noticias que podan ser elaboradas desde aquí. As cousas que non se podan decir tan fácilmente para vosotros, para a xente da clase traballadora, no que podamos a nivel internacional axudar a difundir as noticias, non? Dar unha maior idea que nos axudan esas noticias en Venezuela, tamén as que elaboredes vosotros. Bueno, pola vostra conta, si nos podedes axudar coa solidaridade, a distintas formas en que se poda manifestar, estamos abertos a eso, non? Moitas grazas.